un xeito diferente, sobre todo libre, de facer unha xuntanza de pescadores. Con esta filosofía, organiza José Ramón Carril, responsable da tenda Remanso Case Pesca, este primeiro maratón de pesca por parellas, que se vai a celebrar o vindeiro 20 de xuño no Arzuán en Coro de Porto de Mouros. Carril fuse do termo campeonato porque aquí existe unha gran flexibilidade. Así o pescador pode escoller o tramo que queira, o cebo a utilizar e a modalidade de pesca. E por riba de todo non vai estar só porque se pesca en parella. Algo que parece gustar moitos participantes que xa se anotaron e que incluso cavilan orixinais nomes para os equipos. A inscripción, que ten un coste de 10 euros, inclúe seguro de responsabilidade civil, un bocadillo, froita e bebida. O prazo para anotarse está aberto ata o vindeiro 19 de xuño. O lugar para facelo é a tenda Remanso na Rúa do Concello, Pedrouzo, Arca o Pino, ou ben chamando o número 981-51-1380. A clasificación será en dúas categorías, por unha banda troitas e por outra escalós. Na categoría de troitas acadarán 250 puntos por cada peza, máis un punto por gramo, e no caso de coller un cupo de 10 troitas por parella, sumarán 200 puntos a maiores. En a categoría de escalo acadarán un punto por gramo. Unha iniciativa esta diferente de pasar unha entretida tarde de pesca.